Todo o mundo sabe que non hai como o aceite de oliva virxe extra, un produto universal que ten tantas posibilidades como propiedades. Esta mañá no Obradoiro de Hostelería do Salnés organizaron as xornadas dedicadas a este produto, unha iniciativa na que varios expertos chegados de varios puntos de España tomaron a palabra, entre eles unha empresa da provincia de Pontevedra. Teñen 7 hectáreas de oliveiras no Baixo Viño. La provincia de Pontevedra en este momento es la que más plantaciones por hectáreas tiene de Galicia. Después está la zona de Quiroga, pero donde realmente más han plantado en los últimos años es en la provincia de Pontevedra. É que Galicia noutrora foi terra de oliveiras, un cultivo que está en alza e que nada lle ten que envexar ao de outras zonas de España. Un aceite de Jaén es mucho más picante que un aceite de otra zona, ¿no? Nuestros aceites son más suaves por nuestra climatología, no tenemos ese sol tan intenso, lo recogemos en verde, que también produce menos, pero en verde, y normalmente es de mucha más calidad cuando lo recoges en verde. Unha calidade que logo queda plasmada no prato, por iso na cociña do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés só empregan este tipo de aceite. É de uso obligatorio no Obradoiro en calquera cociña, o sea, si todos os días, ou polo menos casi todos os días tomamos un café e gastamos €1 e pico, comprar unha botella de aceite de oliva virxen extra pode che valer 4 ou 5 euros, que non é nin un café ao día, estás metendo salud ao corpo, cúndeche máis, a comida vaiche saber mellor. Nesta xornada participou todo o alumnado do Obradoiro, tamén un grupo de persoas que previa inscripción puido catar varios tipos de aceite e unha escolma de pratos nos que, dun ou doutro xeito, estaba presente o aceite de oliva virxe extra.